cada vez nos parece máis determinante da historia contemporánea galega, visibilizar e auxiliar a creación literaria, defender activamente os usos da lingua de noso e por arteixo no mapa dos concellos máis avanzados e activos nestas materias. A mí gustaría moito lembrar a persoas que estiveron aquí no certame e que xa non están. Penso en Manolo Ribeiro Loureiro, en Carlos Casares, en Luisa Villalta e tamén en Paco del Riego, que nos acompañou nalgúna ocasión. Sempre soubemos acollelos a todos como vos anfitrións que cremos ser en Arteixo, para que todos e todas eles se sentisen arteixáns nalgúna medida. Eu quería agradecer na persoa do alcalde Carlos Calvelo a todos os membros da corporación que desde aquela do 91 posibilitaron as actividades do certame desenvolvidas sempre con plena liberdade. Ser dun lugar ou vivir nel márcanos. Cando lemos un escritor, por exemplo, ou escritora, entramos nun territorio, nunha paisaxe que se vai construindo e que se vai comunicando a través dos textos. Eu teño que afirmar aquí que estou moi orgulloso de nacer na parroquia de Pastoriza, onde Murguía foi bautizado, e tamén orgulloso de poñer en marcha hai tantos anos, 25, este certame creando uns códigos e uns protocolos que seguiron cumpríndose, e tamén de terlle entregado o mellor de min, como moitas outras persoas, a este certame coa intención de que a miña terra, eu tamén teño unha terra, Arteixo, cotice entre os concellos máis dinámicos, máis comprometidos na defensa da nosa lingua e cultura. Hoxe acompáñanos en representación da Editorial Galaxia unha persoa que ademais de ser amigo de Arteixo, persoa relacionada con este certame, e ademais de estar en representación como conselleiro de Galaxia, pois é unha das grandes figuras da narrativa e da cultura galega das últimas décadas. Tenho que aplaudir o labor do Concello de Arteixo axudando a que haxa unha producción literaria en galego de categoría. Dito cal, teño que dicir que unha das miñas invencións e vaidades foi premiada neste concurso. Debeu ser no ano 93 ou por aí, non? Ben, está ben. É unha cousa que me enche de orgullo. E fixaremos ver que falei dunha das miñas vaidades, non de que eu fun premiado, senón de que unha obra miña foi premiada. E agora vou cambiar de registro. Vou vos falar como conselleiro da Editorial Galaxia. Acabamos de estar na Feira do Libro de Buenos Aires, que é a maior feira da América, das Américas, das Américas que falan os tres grandes idiomas das Américas, presentando a editorial, pero o selo máis maior, que é o selo con que a Editorial Galaxia sai ao mundo. Estamos empeñados, seguimos a facer, ainda que custe, vai custar dinheiro e esforzos. Propoño que a partir de agora se considere por parte deste concello da organización deste premio estender a produción do premio ás linguas en que se vai proxectar a Mar Mayor a partir de agora. Xía de penas, xía de penas eu me deito e con máis penas e con máis penas me levanto do meu peito xa me ficou no meu peito este xeito de te querer tanto, desespero, teña por meu desespero dentro de mim.
da Garza Insomne, este volume que se tede nas mans, que recolle os 9 últimos títulos dos relatos finalistas e gañadores do noso certame. No? Mas este libro non é froito únicamente da grande creatividade dos autores destes relatos, senón tamén da confluencia dun respectável número de persoas que crearon primeiro e mantiveron en continuo ascenso despois os mellores atributos do certame. É preciso lembrar neste sentido a iniciativa fertilizadora do primeiro coordinador, o profesor escritor Enrique Rabuñal, que ao longo de 14 anos ergueu, conectou o sistema literario e consolidou o evento. Tamén debe ser recoñecida a vontade matricial de todos os gobernos municipais, sen excepción, desde hai 25 anos. Ao tempo, é preciso considerar o labor de xestación permanente que o Servizo Municipal de Cultura leva a termo con extremo rigor profesional cada ano. E, desde logo, teño que agradecer tamén do fondo do corazón o labor de coordinación de Julio Mancebo Moreiras durante estes últimos 8 anos, un home que referencia indiscutible no mundo do deporte, do ensino e da cultura neste concello desde hai medio século. Finalmente, debemos agradecer a colaboración, como decía Quique, colaboración permanente en cuestións técnicas e literarias da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, así como de todas aquelas colaboracións pois, que tanto nos honraron ilustradores, críticas literarias, editores, lectoras, escritores, veciñas e medios de comunicación. No caso que nos convoca, a Garza Insomne, queremos alientar a colaboración do fotógrafo, como dixo Enrique, Xacobe Meléndrez, cuxa Garza Real, como as que podemos ver moitas veces no embalse de Sabón ou na balsa de Mecende, destaca na portada do libro. E tamén, desde logo, como xa tuvo oportunidade de falar, o traballo esmerado e rigurosamente profesional de Galaxia, editora que nos honra colocando o noso libro na súa colección literaria principal, o que asegura a súa máxima divulgación. A todos eles, moitas gracias. Neste caso, temos a honra de contar coa subdirectora xeral de Planificación e Dinamización Lingüística do Goberno Galego, dona Elvira Casal García. Para a Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia, é moi grato participar de tan memorable evento ao que lle desexamos longa e frutífera vida. E ten a palabra o alcalde de Arteixo, Carlos Calvet. Vou facer un pequeno inciso, vai. Eu vos, pois, a verdad que estou aquí, pero moi gratamente encantado de estar con vos. E, ademais, teño a oportunidade de saudar a unha persoa que eu, para mí, dentro da literatura galega, significou moito, que o mestre Xavier Alcalá. 25 anos de edición, don Manuel Murguía, pois eu levo máis de 25 anos intentando algún día falar contigo para un pouco decirte o que significou para min un libro moi importante que é A nosa cinta. Non? A verdade é que a túa literatura, un rapaz de 13, 14 anos, que foi máis ou menos cando nós estivemos lendo ese libro, pois a verdade é que foi un inicio moi importante daquela para que despois poder seguir lendo a literatura galega. E sobre todo que a túa obra nos servía para pensar e reflexionar. Eu creo que a literatura, a túa literatura, pois nos serviu moito. Amais, teñoche que decir que estivemos cerca de medio mes todos os días falando do teu libro, os compañeros e as compañeras. De verdade que para mí é un orgullo estar aquí e despois de tantos anos poder dicircho e agradecercho, encantado, porque de verdade foi moi importante e para mí é un dos escritores que podo decir que está a seu nivel de grandes autores de outros países. E hoxe estamos aquí na presentación do 25 Premio Manuel Murguía. Un pouco quere decir tamén que Arteixo non só é industria, non só é multinacionais, senón que tamén é cultura, é deporte, e a verdade é que eso nos enorgullece a todos.
todas las personas que tivestes alguna palabra para mí que probablemente no merezco. Para mí fue una honra acompañaros aquí. Yo siempre digo que estoy a disposición de mi concello. Más nada, buenas noches y gracias a todas y a todos.